As diversas comunidades autónomas considerando ao longo da súa historia uns símbolos, usos e costumes que fixeron que se caractericen por a súa lingua, por o seu folclore, por os seus produtos, transmitindo iso o seu sentimento de identidade. O feito de que haxa comunidades autónomas que teñan a súa propia lingua cooficial, tanto a castelán como galego. Ademais, hai outros símbolos que nosotros son valores económicos que teñen un valor representativo. Algunas fusións son exclusivas do Estado, por exemplo, a defensa e a xusticia. Polo contrario, outras como a educación e a sanidade son gestionadas por poucos gobernos autonómicos. O goberno autonómico galego foi creado no 1981 a través do Estatuto Autonomía Música. Toda persona ten dereito a liberdade e a seguridade. Artigo 25. Toda persona ten dereito a un nivel de vida seguro. Artigo 27. Todos merecemos educación. Paulina. Tamén establecese galego como lingua propia e como oficial de Galicia. Noria, Ai, cantos vos escritoras e escritoras galegos temos. Castelao, Rosalía de Castro, Álvaro Cunqueiro, Curros Enríquez. E coa lingua os poemas, e cos poemas a música. Coñeces algún instrumento propio de Galicia? Coñeces? Pasando. Caranyola. Bombo e gaita. Bombo e gaita. Pero tamén, Noelia. Listo, Pedro. A gaita é o noso instrumento máis representativo. Temos gaiteiras e gaiteiras moi bons. Carlos Núñez, Susana Seibane, José Manuel Budiño e Cristina Pate. María. Pero tamén hai outras cousas típicas en Galicia. Por exemplo, a comida. Thank you.
señor cura.